E continuamos con outra historia que trae de cabeza a veciñanza de dúas parroquias de Ribadeo, porque nas últimas horas alguén se está dedicando a queimar os seus alpendres sen ningunha razón evidente, claro. Os veciños de Piñeira e Vilaselán están atemorizados. Os recentes incendios en dous alpendres destas parroquias de Ribadeo teñen a súa veciñanza sen pegar ollo. Eran arredor das 10 da noite do pasado domingo cando saltaron as alarmas. O lume estendeuse con rapidez, devorando unha nave da parroquia de Piñeira que perdía parte do seu tellado. 4 operarios e 3 camións de bombeiros estiveron traballando durante 8 horas para sufocar este incendio. A estas tarefas tamén se sumou un veciño que co seu tractor axudou a retirar parte dos rolos de palla que había no interior do alpendre. Esa mesma noite ardía outro pequeno alpendre a tan só 200 metros. Os propietarios non estaban ali na noite dos feitos. Foi 2 días despois cando se atoparon co seu interior totalmente queimado. A inquietude apoderouse estes días dos habitantes destas parroquias. Polo momento non se fan unha idea de quen pode estar detrás dos feitos, pero todo apunta a que se trata dunha vaga de incendios intencionados. Claro, moitas preguntas, Fátima, teñen estes veciños. Arderon a vez estos alpendres? Por qué? Quen pode ter interés de prenderlle lume a estas palleiras? Contanos, Fátima, con quen estás? Pois estamos con José, o dono do alpendre no que estivemos aí apenas uns minutiños. Por que arderon estes alpendres? Pregunta a presentadora. Si supera. Pero, bueno, eu pensei, en principio, que era rollos de, bueno, calcar incidente ou tal. Eso foi o lunes, o que pensei. Pero o martes chamame un vecín e díceme: José, vente Paco, que está a Guardia Civil, que o teu non foi un accidente, foi premeditado, é dicir, provocaron. Porque descubriuse que un dos veciños que ten unha casiña abaixo, cando foi a abrirla, estaba completamente calcinada. Non quedaba nada, pero xa estaba apagada. Eu supoño moitas cousas, no meu supoñer, desde que prenderonlle lume a aquelo, eu teño unha nave intermedia entre esas, é unha recta, teño unha nave entre esas, soltáronme as ovellas que teño ali, con corderiños todo, tiraron os encaixes das portas para un lado, para outro, e despois continuaron hacia arriba. Hacia arriba, eu non me dera cuenta que me forzaran a verxa. A verxa, meteronlle como unha especie de palanca, está forzada a cerra, pero como vou de día, de noite, salgo dali de noite, non me fixei. E ao final pasou o que pasou. É que foron directos os rolos, porque é o que está de frente á verxa. É que non hai outra cousa, son os rolos. Os rolos e a porta aberta. Eu salín dali ás 8 da tarde. E ás 10 da noite chaman o vecín que reventara todo, que había unhas llamaradas, que comiñera correndo, que non sei que. Xa estaba a Guardia Civil, e os bombeiros chegaron un pouco máis tarde. Bueno, os do Ayuntamiento e todo eso. Tuvemos desde as 10 da noite hasta as 7 da mañá apagando. E ainda tuveron que volver os bombeiros ao día seguinte, volver a apagar, porque eso sigue ardendo. Pero é que te ves imposible. Cando descubriches que outro veciño tamén lle ardeu e pensas que foi intencionado, como te sentiches? Como te sentes? Eu prefería que fora un accidente meu, digo a verdad, que non que me provocara. Por qué? Porque agora todos os que están ao redor meu tenen medo. E a xente ten moitísimo ganado e como a min pasa o mismo. E eu tiña moitísimos animales. Teño unha inversión moi forte en animales porque, a ver, teño unha carnicería. Ahora mesmo hai un precio asequible, subiron moito e teño que estar coberto. E tiño unha inversión fuerte, que outras veces non tiño tanta inversión. Encima tiño unha inversión fuerte, tiña medo por todo. Eso unha. E se leva a pasar, ali, por exemplo, van os nenos xogar moitas tardes. Se leva a pasar... E nada, custame. E o teu sentimento e o que dis ti dos veciños tamén, porque tedes medo que volva a pasar. É que tenen moito medo. Xa ainda acabo de falar con un amigo que me vende xatos e díxome que tan negros que ayer pola noite sentiron os cais ladrais e saliron fora. A xente está acojonada, con perdón da palabra. Pero é así, é moi duro. Que é ladrillo, xa se levantará. Pero é o hecho. A ver, esas naves, fíxenlas eu, axudei a facelas. Unha das delas construínla eu, e meus pais. En un día está todo destruído. Aparte diso, tes uns aforros, a mitad deses aforros hai que invertilos outra vez. E
dice, aforros que tes para un futuro. É moi duro, moi duro, moi duro, moi duro. Por unha persona, ou personas, ou que sea, que simplemente vayan ali e por diversión fagan eso. É moi duro, moi duro, moi duro. E gracias que, mira, nin animales, nin personas, nin nadie se fixo daño. Bueno, é material, xa se levantará, teño dos mãos moi buenas, teño, verdad, moita axuda. Pero, nada, é duro. Entendemos, José, a túa dor, entendemos, bueno, a dor que sentes pola perda, bueno, que dis ti, non é perda humana ni é solo material, Correcto. pero a impotencia, a dor, non? É moi duro. E xa te digo, teño uns veciños do millor. Porque non desconfiades de ninguén, non son os veciños. No, que va, ali levámonos de maravilla e mira, vouche dicir claro, cando estuve poñendo unha denuncia no cuartel, a contestación da Guardia Civil foi a seguinte. Temos ido a moitas parroquias e vamos moito a menudo, pero a de Piñeira e de Vieselán é moi raro que vayamos a nada, porque vos levais bastante ben e non hai disputas, nin hai nada, e xa se ve. É dicir, o día seguinte tuvo xente ali, axudaronme, xa te digo, estou moi... Desconsolado, bueno, entendemos a túa dor, agardamos que non siga pasando, porque o que dicides, temedes que isto se estenda. Correcto. É que esa persona ou esas persoas que o fixeron, se non me fixeron a min, poden facer a calquera dos meus amigos e dos meus compañeros que tenen ganadería. Por o hecho de, non sei, de volverse famosos ou de ver como arde, eu que sí. Igual, non sei. E a xente ahora mesmo ten moito medo. Moito medo. E medidas poucas se poden tomar ante isto. Medidas ninguna por culpa de que fais. Nada lles van é dicir, non nos van ter pillado porque, por exemplo, no meu caso, non poden vir sacar muestras nin sacar nada porque revolveuse todo con as palas e limpiouse, a Guardia Civil tamén se portou de maravilla comigo. Non podo dicir nada, non poden vir a nada. É que non poden porque está todo revolto, está todo queimado, está todo encharcado de agua, non podes facer nada. Nada de nada. E é iso, e é moi duro. Que che coste eso. Pero bueno, é así. Bueno, pois moitísimas grazas, José, por compartir tamén a testemunha. Agardamos o que dicimos, non? Que non se sega a reproducir esta vaga de lumes pola zona e que... O fastidiado desto é que hai moita xente traballando. Eu levanto as 6 da mañá todos os días hasta as 10 da noite e non hai derecho. Non hai dereito, non é xusto. Pois moitísimas grazas, José, compartimos tamén a dor contigo e moitísimas grazas por atendernos. Pois efectivamente, moitas grazas por atendernos. Non hai dereito, di José, que me levanto todos os días ás 6, Gloria. Que forte, porque moitas veces, claro, semella un suceso aparentemente trivial, non? Un lume nunha palleira, e estamos vendo aí en directo a dor que realmente provoca, non? Algo así, as consecuencias para a xente que o que fai a traballar. E a carraxe que che dá, porque a inversión deste señor pois será unha inversión non pequena por o que el dá a entender, e independentemente de que quero pensar que ten un seguro e demais, a ver, estánche queimando o teu, e a continuación pásalle o do lado, que está pasando? Estánche queimando o teu, Patricia, non sabes quen vai ser o seguinte, el di teño que alimentar os meus animais. E como está roto, lóxicamente. Está roto e, ademais, é o medo que sembran este tipo de sucesos, non? Entre, ademais, pois unha poboación tan pequena. El dicía que, claro, que agora que vai a facer a Garda Civil se está todo revolto, se choveu en riba, bueno, unha vez se extingue un incendio, empeza o traballo da Garda Civil, da científica ou dos investigadores do que sexa, porque estamos a falar dun delito que pode ser grave. Falamos dun incendio que tardaron 8 horas en controlar, non estamos falando dun conato pequeno. E ademais de 2 repetidos en moi pouco tempo en un radio de acción moi limitado. Entonces, se o incendio é provocado, os investigadores saben que é provocado e se ademais o provocaron en 2 lugares distintos, si poden buscar pegadas de quen puido telo provocado, aínda que eles non teñan ningún sospeitoso sinalado. Pero, como digo, estamos a falar dun delito que pode ser grave porque, unha, polos danos materiais causados e 2, porque pudo poñer en peligro a vida de persoas, a vida de animais. Manel, que sentías escoitando a José? Eu, de verdad, me daba unha pena. Eu non sei, este mundo, eu de verdad, non podo entender estas cousas. Sobre todo, cando ves un home tan grande, derrotado, hundido, un home traballador, que
que todo que veña un gracioso, un delincuente, un pirómano, e que che tire todo para baixo, e ter que volver a empezar, eu de verdad, eu non sei que está pasando neste noso país, a verdad que non sei. Pero parece que pode haber un móvil detrás. A min isto non me parece... Bueno, él dicía, igual lo fan eu por creo que divertirse, non sei. igual lo fan No, por aí- ver como no. arde. A ver, eu penso que Que hai- pálpito tes ti, Antón? Hai dúas cousas que me chamaron a atención, non? Aparte de, bueno, de toda a solidaridade con este home, non? Pero a primeira é que el dixo supoño quero non supoñer. Utilizou esas expresións, Sí. non? Bueno, aí xa empeza a denotar que bueno, que a Que súa mente, teñen alguén na cabeza. a súa mente e tal. E despois, o que está claro é que non é algo para beneficiarse, para sacar un rendimento, un algo para facer dano. Unha venganza, crees? Non o sei, pero bueno, ten toda a pinta, non ten unha pinta de que sea, pois eso, para, pois non, é para facer dano. Non parece unha gamberrada, Non parece, non. non para nada. Parece organizado. É intencionada e ten un porqué. Se xa venganza, se xa quitar de en medio a un competidor, se xa o que E aínda Claro, porque este home ten un posto no mercado, de feito abandonou, por aí estamos vendo charlando con Fátima amablemente, abandonou esta mañá, como el vendí, eu madrugo todas as mañás, teño unha carnicería, teño animais e por iso preciso todo o que ardeu aí nesa alpendre. Claro, aínda que a xente pense que fai as cousas moi ben e que non vai a deixar E a ningún Guardia rastro, Civil sempre hai alguén que ve investiga pasar ben. un vehículo a unha hora que non debería ir, sempre... De verdade, hai máis fíos dos que tirar, dos que a priori lle pode parecer este home que efectivamente está pois moi tocado porque lle deron no seu e porque que o traballo dunha vida se che vaya en 8 horas ardendo, pois ten que ser tremendamente doloroso. Ademais do medo que a ti che ser o que dicía ele, que podían estar os nenos ali xogando. Claro. E a impotencia, ademais, de non saber se pode haber outro próximamente. É dicir, porque isto, a idea é que foi a mesma noite, aínda que os donos do outro alpendre se enteraron días despois, non? Pero que ali poden pensar a veciñanza igual, o seguinte é o meu, claro. Sí, a ver cando me toca a min. Entonces teñen a todo o mundo en vilo, porque supoño que será unha zona de agricultores que todos teñen as mesmas condicións, cos mesmos alpendes, os mesmos animales, claro, estás pensando, cando me toca a min? Era o que dicía aí, que se levantaban, que sintieron os ruidos os cas, en fin, andando, Claro. e xa estaban A en vilo, psicosis. estaban levantados. Claro, hai psicosis. Así a bote pronto, o móvil foi selectivo, Bueno, ti xa deixaches aquí Sí. sobre a mesa dúas Selectivo e sospeitas. ademais en 2 alpendres, que curioso. O sea, nun deles, os propietarios non estaban, enteranos ao día seguinte. Non estaban, perdón, porque nos alpendres desa zona non están anexos ás vivendas. Ya, Eles ya. viven no núcleo de población e teñen o alpendre máis no rural. Entendo E cando que foron se decataron. estaba vacío, que non había gando, nin había nada. Pois estaremos moi atentos. Había material. Hai unha denuncia posta, como ben di Patricia, as forzas de seguridade están traballando nisto e oxalá atopen a que emprendeu lume a eses alpendres. Continuamos.